Escasas capturas no arranque da campaña do libre marisqueo na Ría de Arousa. A maior parte dos rañeiros que esta semana iniciaron a actividade nos lombos do Ulla, o Boído e Cabío tiveron dificultades para alcanzar os topes, posto que non abonda o marisco de talla comercial. Que tanto no Boído como en Cabío non hai nada, hai moi pouquinhos barcos, e incluso moitos dos barcos que había en Boído xa viñeron po río, e aquí está dando a vida o pouco berberecho que hai nunha zona concreta, que é por riba da batea, e incluso na riba nas Tres Cruces son cachos moi pequeniños que hai, que eso en 2 semanas queda todo limpo xa. As cotizacións pola contra si deixaron boas cifras en lonxas como a de Rianxo, onde o berberecho de primeira chegou a alcanzar os 15 euros. Favorece estes prezos a ausencia no mercado do berberecho de Noia, que permanece sen actividade por mor da toxina. Está indo sobre o berberecho grande, está indo sobre 14,80, estuvo nos indo estes días, e o último está nos indo sobre 9 euros. E depois a japónica tamén vai de 14, empecé que é o 15 a 10, e depois a babosa, a babosa que é un moito, está sobre 6 euros, pero hai moi pouquiño, case xente non vai nin a ela xa. Despois a fina está sobre 35, 40 a 27, 25 máis ou menos. Ante esta situación, as confrarías seguen a insistir na necesidade de acometer un plan de rexeneración integral nos bancos de libre para frear a cada vez máis acusada caída da produtividade. Todo ano tras ano, sempre estamos facendo a mesma demanda, e estáse vendo que o tempo ao final danos a razón. Isto a Consellería debe ter unha partida de cartos anuales para unha regeneración como Dios manda da zona de libre marisqueo. Date conta que somos moitísima xente que vive do marisqueo e cada ano vamos a menos, e son postos de traballo que se están perdendo. Eso non se di, somos moitos postos de traballo que genera o mar. O que necesitábamos é unha regeneración como Dios manda dos bancos de libre marisqueo. En vista do resultado destas primeiras xornadas, dende a confraría rianxeira estiman que a campaña durará como moito ata decembro.